O viño artesanal de Quiroga alegró una ribera sacra estes días de Semana Santa. Vimos de Paradela, é a primeira vez que vimos, pero bueno, estamos aquí empezando a ver como vai o tema. E é que nesta feira todo é comezar, porque o que pasa por ela pode catar variedades para todos os gustos. Temos uvas a variedade Mencía, Godello e Treixadura, o sea, o Mencía en tinto e o Godello e a Treixadura en blancos. Incluso aquelas que sorprenden a máis dun, como este caldo que mestura albariño con Godello cultivado na zona quiroguesa das Medas. Non é a zona do albariño, pero bueno, está bastante bon. Levo xa varios anos cultivando desta maneira. Un porcentaje máis alto albariño que o Godello, resulta ben porque ten moi boa venda. É tan boa que nos dous días de feira os 8 colleiteiros participantes venderon máis de 3.000 botellas a meirán de parte de brancos. O segredo do éxito, a calidade destes caldos artesanais. A calidade é insuperable, iso sí. Iso é que non se pode dicir outra cousa. A parte que dicio a xente. Comercialízase moi ben o Rioja, o Ribeira de Duero, a zona esa toda por aí. E temos un viño tanto en blancos como en tintos, Mencías e tal, que non ten que envexarlle nada a ningún viño de España. Non utilizamos ningún tipo de herbicidas, nin pesticidas, nin nada de eso, porque temos o privilegio de traballar las con tractores, están en sitios llanos. Nesta zona prodúcese o 40% do viño da Ribeira Sacra, pero nestas terras tamén se dá un aceite artesanal de calidade. É un pouco máis fuerte que outro, porque é distinto ao olivo, porque entre un montón de ADNs que hai de olivos, é único. É a única feira de Galicia que facemos, que se basa de aceite artesano, de paisano, non de etiqueta. E para acompañar a estes dous grandes produtos non podía faltar unha boa animación no recinto feiral co segundo certame celtibérico de bandas de gaitas. 400 gaiteiros encheron de cor e ritmo esta nova edición da feira, a 35ª, marcada polo bo tempo e afluencia de xente.